E que hai unha nova xeración, eu coñecín estes días a un deles, chamase Manel, era aquí de Ordes, é un rapaz de 30 e pico de anos que me veu dicindo algo así que me motivou moito para seguir adiante con isto, que é que hai futuro. Hai futuro no tradicional, ele estaba moi orgulloso de decirlo, un rapaz moi novo, entón pareceume interesante ir a coñecelo. Eu coleime no seu taller, estive vendo como traballa e digo, que xeito lle dá este home as cousas, Juan? Que cousa maravillosa temos aquí na nosa terra e que sen ela, como ben diste David, pues non poderíamos escoitar a música, Sí, claro. claro. E entonces, e como traballa él? Porque claro, como de repente un rapaz, cantos anos ten? Porque se é Agora tan nova... ten 36 anos. É novísimo, é un neno. Leva 12 anos 12 anos dedicándose a isto e un pouco o que me contaba era que chegou un momento, pois ele estaba moi relacionado co tema da madeira, traballaba nunha empresa máis grande e é músico, claro, ele é pandereteiro, ele é percusionista e chegou ao punto de dicir, mira, eu creo que aquí hai un filón, a música tradicional volve a estar de moda, gracias a Deus, pois estes novos músicos que abriron outras vías mesturando o tradicional con outro tipo de música. Pois que maravilla. Ti coñecéstelo, podémoslo conocernos? Queredelo coñecer? Sí, claro, porque é mellor ver como traballa, non? Coñecémolo. Claro. Pois veña, colámonos logo no taller de Manels Percusión, mira. Con ollos curiosos e orgullosos do noso, coñecemos o traballo de Manels Percusión, un artesán de Ordes que sae á terra para atopar o mellor produto para facer posible a nosa música. Hoxe, infiltrámonos no seu obradoiro. Manels, 36 anos. Dice rápido, pero non é habitual atopar xente nova facendo este oficio, non? Normalmente é un oficio vinculado a... Ben, temos eso de que é de xente maior. Non, bueno, aquí en Galicia, cada ano vai salindo algún artesán de percusión, de gaitas, da música tradicional galega. Como é ese momento no que te dis, pois eu creo que aquí hai oportunidade de futuro. Eu son técnico superior de produción de madeira móvil, eu tocaba un instrumento, que era o tambor, a través de que un día empecé a arreglar algún tambor dos compañeiros que tocábamos e tal, pois surxiu así, tampouco... Foi unha casualidade. Isto leva detrás unha aprendizaxe. Como chegas ti a ela? Simplemente de oído, simplemente de estar involucrado nesta música ou porque alguén cho explicou? Como se sabe? Pois a base de ensaio e error e ir probando. Tipos de peles, tipos de madeiras, densidades, tipos de barnices, asentar ben o que é unha bordonera, iso todo. Por exemplo, nas panderetas a ferreña influye moito, o tipo de temperado, bastantes cousas as que hai que ter, coñecementos que hai que ter na cabeza. A verdade é que sí, que non é un oficio que se aprenda en 2 ou 3 días, non. Eu quero saber tamén como vives ti dende a parte de orgullo, non? De decir, pois, algo tan noso, algo tan que marca as raíces da nosa terra e que sigue para diante, que hai futuro. Sí, a verdade é que estás orgulloso cando vas a unha foliada e hoxe en día hai en todos os sitios de Galicia e chegas a un sitio e chegas a outro e ves desde cativos hasta xente maior tocando os teus instrumentos e dis ti, algo do que era un cacho de madeira fixe un instrumento que agora está sonando en canto sitio vai. Pois que siga por moitos anos, compañeiro. Por moitas gracias. Que crack, Manel, que novo. Dá gusto, non? Que decían, non, é que isto é o mellor. Incluso non lo contaba él, que un pouco se sentía orgulloso de decir que é unha nova xeración, que hai futuro, que a xente nova volve a preocuparse de algo que ata fai uns anos, que ao mellor era impensable para él, non? Entón deu un salto e dixo, vou marchar do que fai todo o mundo e vou facer algo, no baixo da súa casa, ali ao carón da casa, aquí en Ordes, dá gusto, se pode ir da casa. Realmente que a madeira é algo tan bonito, é bonita está a así madeira, tan ben traballada e ver toda a evolución que está facendo esta xente, que é a tradición, pero evolucionala, con materiais novos. Hai unha xente da olla que está facendo requintas con impresoras 3D, con aspecto de madeira, que é unha chulada, verdad? Que é unha virguería.